Unha semana do libro que en Santiago dura 10 días e unha praza que adoita estar chea de visitantes convertida nunha gran libraría. Son só algunhas das cousas máxicas que nos ofrece a Selic. A inspiración de moitos creadores está chea de recunchos e que gozar dun libro, máis estes días coa cita anual de libreiros e editoriais. A Selic propón gozar deles non só en papel, senón tamén en recitais, conversas, paseos literarios ou obradoiros. Ten o cerne posto en cuestións humanísticas, en cuestións relacionadas con cidadanía e co libro e a lectura de fondo. Entón, procuramos facer unha programación que tivese en conta todo iso, non? Hai cuestións relacionadas pois con xénero, hai cuestións relacionadas con enfermidade, por exemplo, hai cuestións relacionadas con memoria histórica tamén. Os mundos que uns crearon e os que gozan deles danse cita estes días no corazón da cidade histórica. Que mostra un pouco a escena da propia cidade, non? A escena das librerías independentes e das editoras independentes de pequeno tamaño e en contacto coa súa propia cidade e coa cidadanía que nos visita, non? Viñemos un pouco a descubrir, a ver como funcionaba, ver libros na nosa lingua e poder disfrutar desa literatura tamén. Atoparse esta praza chea de libros e cheas de actividades que teñen que ver cos libros, pois penso que é como moi enriquecedor, non? Para todo o mundo. Quedei asombrada con todo o que había por aquí. E para os que queiran deixarse levar polas propostas da feira, a praza seguirá chea de historias aínda ata o día 12.